inauguración que foi todo un percorrido turístico pola Ribeira Sacra. Agora damos paso a esta primeira parte destas xornadas que, como vos decía antes, consisten nunha serie de relatorios e mañá, insisto, as conferencias e a visita guiada por parte do alumnado ao edificio. Agora, o relatorio imos comenzar con bastante retraso, pero bueno, o primeiro relatorio vai ser por parte de Luisa Serrano e María Dolores Lago. As dúas participaron no equipo, foron responsables do estudo documental para a declaración como Víctor do colexio, onde estamos, e vou a pasar a facer así un breve resumo do currículum de Luisa e de Dolores Lago. Luisa Serrano, aparte de ser membro da sección do Patrimonio de Bens Culturais do Consello da Cultura Galega desde 2016, é arquitecta pola Escola Técnico Superior da Arquitectura da Coruña desde o ano 92, e en todos estes anos ten feito un montón de traballos inxentes. Eu destacaría sobre todo, hai moitas cousas que destacar, pero destacaría sobre todo o traballo feito na rehabilitación de edificacións tradicionais, pois en lugares como o Folgoso do Caurel e, en conxunto etnográfico das Pallezas do Cebreiro, en fin, un longo percorrido por distintos lugares de Galicia, sobre todo traballando en temas de rehabilitación de vivendas e de edificios históricos, ademais de outros grandes traballos de restauración e rehabilitación de outros edificios, como é, por exemplo, o Centro Arqueolóxico de San Roque, en Lugo. Aquí, eu quixen convidalas para que viñeran, e ao mellor, en vez de un regalo, foi un pouco un problema, pero elas tamén estiveron xunto a Rosana Pestoní no 400 aniversario da consagración de Nosa Señora da Igrexa de Nosa Señora da Antiga no 2019 aquí, e estivemos tamén, tuvimos unha sesión onde houve bastante participación e participación política tamén, e aí tamén falamos de que o patrimonio e os conxuntos e bens patrimoniais serviran sobre todo para unir e para traballar nese pacto social do que falaba a presidenta do Consello fai uns minutos. Entón, sin máis dilación, eu diríalles que si poden que suban, eu baixo porque despois toca a mí. Así que, moitas grazas por vir e por estar, porque é unha cuestión altamente complicada. Mentre rematamos... Sí, perdón, é que xa cos nervios e cos tempos que levamos, olvidábame de presentar a Dolores Lago, que é, pero ela é licenciada en Xeografía e Historia, diplomada en Restauración e Observación de Bens Culturais, e leva traballando tamén desde o 98 hasta a actualidade en relación de diferentes proxectos, direccións de obras e intervencións. Cabería destacar os traballos feitos na Catedral de Lugo, no Mosteiro da Armenteira, no Mosteiro do Seira, no Desbrado dos Monxes e na Igrexa do Antigo Convento de San Francisco de Lugo. Tamén traballou en distintas restauracións de pinturas murais na Catedral de Lugo, en San Miguel de Iré, no Mosteiro de San Vicente do Pino, aquí en Monforte, en San Xillao de Lobios en Sober. E
tamén na restauración de retablos como na Catedral de Lugo, na Catedral de San Martiño de Ourense, que agora mesmo tamén está traballando aquí, na restauración dun retablo na igrexa. Entón, xa vos deixo con elas. Moitas gracias. Boa tarde a todos. Loli Maseu, vamos explicaros un poquinho en que consistiu o estudio documental do edificio do Colexio do Cardenal para a súa declaración como BIC. Neste estudio, como ben dixo Marc, interviu tamén a nosa compañeira Rosana Guerra Pestonit, que ademais fixo a tese sobre a cúpula da Igrexa do Cardenal. Ela non pudo asistir hoxe, houbera gostado. Primeiro, explicar un poquinho que é un ben de interese cultural, un BIC. É un ben patrimonial con valores sobranceiros sobre os similares que o fan digno de ter a categoría de ben de interese cultural según a Lei de Patrimonio de Galicia. O procedimento, explico isto un pouquinho porque vais a mencionar en algunos momentos da charla. O procedimento de declaración de BIC é unha elaboración da documentación que foi o que fixemos nosotras tres, cuyo obxectivo máis importante é coñecer o ben, valoralo e protexelo. Unha vez elaborada esta documentación, a Consellería de Cultura inicia a tramitación do expediente e solicita os informes aos órganos consultivos, como son o Consello Galego de Cultura e a Real Academia. Unha vez obtidos estos informes, se inicia unha fase de exposición pública, donde todos os interesados poden alegar o que estimen convinte. Entón, vamos a empezar un pouco, vamos a ir mezclándonos as dúas, e vamos a empezar un pouco ca parte de coñecer o edificio, coñecer o ben. A historia, como xa comentaron os intervintes que presentaron estas xornadas, é un edificio que se comeza a finais do século XVI por iniciativa do cardeal Rodrigo de Castro, fillo da terceira condesa de Lemos, é moi vinculado a Monforte porque foi onde pasou os seus primeiros anos da nenez. O cardeal, un hombre ilustrado moi vinculado á corte do rei Felipe II, decidiu crear unha institución filantrópica destinada, isto é importante, destinada desde o principio a ensinanza e albergar a súa colección de arte e a súa biblioteca. O primeiro proxecto foi redactado por Andrés Ruiz, que era xesuíta, que era a orden a que o cardeal cedeu a xestión do edificio, e Bermondo Resta, que era arquitecto do cardeal en Sevilla. As características deste proxecto, aínda que non se conserva ningún documento gráfico, sí que se coñecen porque nos arquivos do propio cardeal consérvase o documento notarial donde se explicaban pormenorizadamente as características que tiña que ter a obra e que serviu para contratar as obras do edificio. No realmente executado hoxe, houve moitas variaciones co proxecto inicial, porque na visita que fai o cardeal pouco antes de morir as obras do colexio, decide ampliar as dimensiones do mesmo. Ningún dos dous arquitectos redactores do proxecto interviron nas obras, posto que as obras foi director das obras desde o principio outro xesuíta, Juan de Tolosa. O que
sucedeu máis tarde Simón de Monasterio. A Igrexa, Simón de Monasterio foi o responsable da finalización da cúpula da Igrexa e de comenzar o claustro. A Igrexa se termina no ano 1919. Posteriormente se realiza a sacristía e a antesacristía e despois desta etapa o edificio empeza a funcionar, pero desde finais do século XVII, do 1699, que foi cando se executou a sacristía, ata principios do siglo XX, iniciou un período de decadencia con moitas incidencias. Tuvo un incendio, viuse afectado polo terremoto de Lisboa, sufriu o saqueo das tropas francesas, e a primeiros do século XX, o edificio estaba en moi mal estado, non había fondos económicos para poder arranxalo, e, aquí podedes ver as distintas etapas. A etapa máis clariña é a primeira etapa, a segunda é a execución da sacristía, hoxe museo, e a antesacristía, e a parte, despois, a reforma da conexión da parte posterior pola parte posterior da igrexa dos dous claustros, e o azul é a última etapa, que é xa no século XX. Bueno, como vos contaba, o edificio estaba en moi mal estado e tiñan o problema de que non había fondos. A primeiros do século XX se descubre a autoría de un dos cadros do Cardeal, que é o situado na capela da adoración dos reis e que é de Hugo van der Goes. En ese momento se decide vendelo aos alemáns, ou que queren compralo, se decide vender dentro de moita polémica, e ca retribución económica desa venda, nesa venda, a parte da retribución económica, tamén se pactou que os alemáns mandaran unha copia do cadro aquí a Monforte, que é a que vedes hoxe. Con esos novos fondos se acometen as obras de arranxo e de finalización do colexio. Se encarga, o arquitecto encargado é Francisco Pérez de los Cobos, e unha cosa que cabe destacar do edificio é que, a pesar de que transcurriron 300 anos desde o inicio das súas obras ata a finalización, unha das singularidades que ten o edificio é su gran coherencia estilística en la totalidade. Isto é un viaxe rápido pola historia do edificio, e unha vez que xa a conocemos hai que valorala. Cales son os elementos singulares que ten o edificio que o faga merecedor de ser declarado un ben de interese cultural? Pois moitos, a nivel arquitectónicos, moitos. A cúpula é a única cúpula trasdosada con todos os elementos que existen en Galicia. A escaleira monumental que tedes no claustro, se hablo de derecha a esquerda, sempre me refiro a derecha a esquerda mirando a porta de entrada principal do edificio. A escalera monumental, que está situada na esquina dereita do edificio, con un sistema estructural de equilibrio fantástico. O claustro, que ten unha unidade estilística, como vos dicía, impresionante, a pesar de transcurrir 300 anos desde o inicio ata o final das obras, e que pasaran por el moitos arquitectos. O museo, situado na antigua sacristía, e as dúas monteas. Que son as monteas? As monteas son os dibuxos que facían os canteiros para saber como tiñan que tallar as pedras e construir as bóvedas. Aquí no edificio do Cardenal consérvanse dúas. Unha tallada na pedra debaixo das escaleras monumentais e outra dibuxada na parede do claustro. Porque é moi singular
que cheguen ata nós estas monteas? Pois porque as monteas eran ferramentas de traballo que utilizaban os constructores. E cando terminaban a obra, as talladas no chan, pulíanse, e as pintadas nas paredes borrábanse. Que ocorre? Que o claustro, como vedes aquí, con Simón de Monasterio se construyen estos dous laterales. E 300 anos despois, cando chega Francisco Pérez de los Cobos, construye estas dous. Como queda sin finalizar, esas monteas se manteñen. As monteas que tedes aquí, este é un levantamento realizado por Rosana Guerra sobre os estudos realizados polo arquitecto, polo compañeiro que mañán vai vos contar a última intervención que se fixo aquí na iglesia e no pasadizo. Esta montea, que tamén é un dibuixo da nosa compañeira Rosana, descubriuna ela. Bueno, descubriuna ela. A montea leva aí desde fai moitísimos anos, pero foi ela a que a viu. É moi curioso porque ela conta que mentre estaba facendo a tese, pasaba aquí moitas horas, porque viña a medir, tomar datos, e un día descansando despois de comer no claustro da dereita, dice que estaba coa botella de auga, levantou a cabeza para beber e de pronto viu unhas liñas roxas. E chamaronlle a atención, cando se acercou, deuse cuenta que era unha montea. Isto que vedes aquí nesta foto son o dibuixo sobre o original que se os fixades está ali. É realmente moi singular en este edificio. Ahora le voy a ceder la palabra a Loli, porque eu vos falei do edificio. Loli vai vos falar do patrimonio dos bienes móviles. Hola, buenas tardes. Pues como dice o título, vou a facer un percorrido rápido polos elementos patrimoniales mobles que existen no colexio da Antiga. Empezo a falar dicindo que non se pode defender o que non se valora e non se valora o que non se coñece. Por lo tanto, non se pode defender o que non se coñece. A Lei de Patrimonio Cultural, leo directamente, é unha lei de protección, conservación, acrecentamento, difusión e fomento do patrimonio cultural de Galicia, de forma que sirva a cidadanía como unha ferramenta de cohesión social, desenrolo sostible e fundamento da identidade cultural do pobo galego, así como para a súa investigación, valoración e transmisión ás generacións futuras. É dicir, a Lei de Patrimonio é unha ferramenta de defensa de coñecemento do patrimonio. Dentro da Lei de Patrimonio, a parte dos bens catalogados, os máis destacados son os bens BICs, que é un acrónimo que BICs é Ben de Interés Cultural. Se fala de BIC, pero cada sigla que decide eso. Que é unha figura xurídica de protección de bens inmobles, mobles, manifestacións inmateriais, polo seu carácter, que xa se falou anteriormente, máis sobranceiros e singulares, e que implica aos poseedores desos bens a ser de dominio público, que quere decir, aparte de que ten que a xente disfrutar deles, sendo de propiedade privada, as administracións públicas velarán por eses bens. Necesita unha serie de autorizacións para cada unha das intervencións, a obligación de inspección, visita pública e investigación, e, polo tanto, tamén serán obxecto de axudas e mantemento á súa restauración, así como ser inseparables do entorno e inexportables fora do país.
O colexio da Antiga está protegida, por un lado, Vic como conxunto artístico de Monforte de Lemos, xa que tras a súa delimitación das áreas a protexer no Vic de conxunto histórico se especifica o colexio da compañía. Vic Ribeira Sacra na categoría de paisaxe cultural do ano 2018, no que se inclúe tamén o colexio no anexo terceiro de bens inmobles de carácter sagrado no territorio da Ribeira Sacra. E, por último, a declaración PIC que se fixo de xeito individual ao colexio da Compañía de Monforte de Lemos declarando 2021 na categoría de conxunto monumental. Para chegar a declararse PIC, elaborase un informe previo, do que hemos falado hasta agora, un informe previo dos bens e do colexio. Isto pasa polo visto bo de dous organismos consultivos que son o Consello de Cultura Galega e a Real Academia Galega de Belas Artes de Nosa Señora do Rosario. As características singulares que distingue este BIC de outros, daí o que falábamos antes como singular e sobranceiro, é que as características singulares deste edificio se han mantido tamén ao longo do tempo desde a súa creación hasta a actualidade. Xa, como dixo a directora xeral, a nivel arquitectónico é unha peza singular do renacemento xesuítico, expoñente do clasicismo herreriano en Galicia. Por outro lado, a nivel artístico, é un lugar de acubillo de excepcionais obras de arte, que logo, se me dá tempo, fago unha viaxe rápida por eles. Ademais, engadir o valor social e educativo surdido, isto o vou ler directamente que aparece na declaración BIC, surdido pola vontade de don Rodrigo de Castro, que a través dos jesuitas servía como arma da contrarreforma. Esta labor educativa segue nativa hasta a actualidade a través do traballo dos países colapios que chegan a Monforte en 1873 e pola xente de Monforte de Lemos. Como reseñas históricas, unhas relacionadas co nacemento do colexio. No momento do colexio temos que falar da contrarreforma que a través do Concilio de Trento de 1545-1563 se quería evitar o avance do protestantismo, sendo as manifestacións artísticas un instrumento de adoctrinamento e difusión da fe católica. Como impulsor da contrarreforma temos a Compañía de Jesús, fundada por Ignacio de Loyola, que afirma creenza do poder educativo da arte visual, a importancia da meditación e mostrar intensidade espiritual de forma comprensible, ver máis alá da simple imaxe. Daí as representacións que podemos ver tanto na Pinacoteca como na Iglesia, as representacións de sufrimento do Cristo, de representacións de devoción aos santos, a Virxen María, como o poder salvífico e intercesor do home frente a Deus. Nestes momentos está gobernando Felipe II, que é un gran defensor da contrarreforma, que se reflexa no gran número de reliquias que coleccionaba, que chegaron a ser máis de 7.000. E a nivel administrativo, Felipe II crea o chamado Camiño Español, unha ruta terrestre que transportaba diñeiro e tropas dende as posesións españolas en Italia hasta os Países Baixos españois, en concreto a Flandes, zona que seguía sendo leal á coroa a pesar da lesanía xeográfica. Este é o ambiente histórico no que está vivindo Rodrigo de Castro e Osorio, moi cercano ao rei Felipe II, para o cal realiza viaxes diplomáticas a través de Flandes, Portugal, Francia, Italia e Alemanha, facéndose con un importante patrimonio artístico. Outras reseñas históricas xa posteriores ao nacemento do colexio é a expulsión dos jesuitas con Carlos III en 1767,
do que temos constancia aquí no colexio, porque ca esta expulsión se quiso borrar todo o vestixio dos jesuítas no colexio en outras institucións, eliminando o anagrama, por exemplo, do retablo maior ou do púlpito, o que se chama en latín o damnatio memoriae, que é borrar totalmente todo o sello dos jesuítas. Destacar tamén as tres invasións francesas no 1809 con grandes destrozos e perdas, o gran incendio que asolou o colexio en 1824, donde se perderon cantidad ingente de documentos, e destacar tamén a chegada dos países colapios no 873, que tiveron que facer frente ao estado calamitoso do edificio para poder seguir ca súa labor docente. Isto pudo ser posible a través da venda do cadro de adoración dos reis, ou tamén chamada Táboa de Monforte, de Hugo van der Rohes. Logo falar das fontes documentais. As fontes documentais foron moi importantes tanto para a elaboración dun BIC como para calquer estudio que se faga dos bens tanto catalogados ou BICs. As fontes documentales son necesarias para rastrexar a procedencia e historia dos bens. En este caso, no BIC do colexio, quero destacar a obra de Armando Cotarelo Valledor, de 1945, el cardenal de Don Rodrigo de Castro, no cal se fai unha extensa obra sobre a vida cardeal, o colexio, un relatorio de as obras que posuía, unha obra en 2 tomos, super amplísima e moi detallada. Por outro lado tamén, de forma máis sintética, a obra do pai escolapio Esteban Martínez, chamado Colegio de Nuestra Señora de la Antigua, ou, por exemplo, tamén o artigo de Francisco Sánchez Cantón para rastrexar as obras de Andrea do Sarto que se encontran na Pinacoteca. Tamén falar das referencias xornalísticas, tamén que son fundamentales para rastrexar para facer frente ao estudio dun BIC. En estas referencias xornalísticas hai referencias ao Greco, pero sobre todo destacar en número as referencias nos periódicos relacionadas ca venda do cadro de Van der Rohes por a importancia que tivo a venda, a repercusión incluso entre política e cultural. A documentación fotográfica, por exemplo, como fixo Luisa, que hai unhas fotografías que hai que facer, temos que tamén estudialas e botar delas man, porque é unha foto estática de como estaba esa obra en un momento dado da súa historia, é importante tamén estudialo. Por outro lado, tamén falar dos fondos arquivísticos que se encontran no colexio, con documentos tan importantes como da fundación do colexio ou mismamente o contrato de Francisco de Moure que fixo para realizar o retablo maior. E, por último, señalar, para a xente que quere descargarse o BIC do colexio, existe a página web da Fundación Colegio de Nuestra Señora de la Antigua Monforte, que a través dos seus enlaces pode seguir unha historia do colexio e ler e descargarse a declaración BIC. Vou facer un rápido paseo pola institución. Empezarei pola igrexa. Os bens de Don Rodrigo de Castro, no seu testamento redactado 2 anos antes de morrer, redacta unhas cláusulas en relación co colexio, a iglesia, donando todos os seus bens formados por obras de arte, pratería,
documentación, libros. O percorrido polos bens da Iglesia do arquivo e a Pinacoteca reflexa, polo tanto, as súas inquietudes e aficións personais a nivel literario e artístico xunto coa onda espiritual da Contrarreforma que el, ca súa elección na compra e posesión que tuvo nas pezas artísticas. Esta é unha peza que de Juan de Bolonia, é unha das poucas que existe en España, que representa ao cardenal, está na zona absidal. Aquí se descubriu nos anos 45 que os restos mortais do cardenal. Bueno, aquí marco, porque, bueno, podo facer unha visita así rápida, pero tamén, como eu son restauradora, pois esta obra está sin intervir, e, por exemplo, temos aquí unha fotografía ao lado, pois eso, unha peza en bronce, e, bueno, como, bueno, ten certos defectos, porque esta peza está sin intervir. A seguinte obra é a obra magnífica de Moure, que sí que está intervida, pero esta é unha foto que se fixo antes da intervención, que temos aquí Ataque de xilófagos, é unha peza feita en nogal, sin policromar, bueno, está intervida, bueno, controlada, pues, os xilófagos, para que non o sepas, é o que se chama comúnmente carcoma, que é unha devoradora da madeira. Na zona absidal tamén temos a copia que hemos falado que fixo da Virxe da Antiga en pintura mural que existe na Catedral de Sevilla. A copia que se fixo en un lienzo que está enfrente á escultura do Conde. Bueno, aquí tamén apreciar necesidade tamén de intervención, un lienzo que está, bueno, necesita unha restauración, lle está afectando a luz que entra por unha ventana. A famosa cúpula, que tamén ten, bueno, problemas de entrada importantes de auga e efectos estruturais. Estas son pezas que se están intervindo, por exemplo, o púlpito, que tamén adolecía de ataque de carcoma, pero bueno, ahora está, vamos, si entran na iglesia, ahora xa se quitan os andamios, está intervido. Estos son dos retablos que existen nos laterais do cruceiro, o retablo de Nosa Señora das Escolas Pías e o retablo de José Calasanz, que se interviu, me parece, o ano pasado. Bueno, estas son fotografías anteriores, é unha fotografía do 2018, que se pode ver as deficiencias, tal. Non teño a foto tal, pero é mellor que o vexan, que ahora está impecable. Bueno, engadidos históricos, por exemplo, este escudo das Escolas Pías, porque cando chegan aos países colapios, bueno, pues, se deixa tamén a súa impronta, pero bueno, se elimina, por exemplo, esta iluminación inadecuada para os retablos. O retablo do estupendo tamén crucifijo do italiano de Cioli, de 1595, tamén está a punto de intervirse, teña deficiencias, roturas nos brazos, iluminación inadecuada, ataques de carcoma, actuacións, bueno, un pouco para inadecuadas, pero bueno, que se querían solventar, pues eso, pequeñas roturas. O lienzo de Van der Goes, que aunque moitas veces se fale que é unha copia, non é original, bueno, as copias teñen, a veces parece que decir copia, pues como que ten menos valor,
non é o Van der Goes original, pero ten un valor tamén incalculable porque é un reflexo de un momento concreto histórico, unha copia que se fixo, pois sería sobre o 1914, a copia chega no 1920 ao colexio, os especialistas é unha copia estupenda do Van der Goes. Está ahora tamén prácticamente, bueno, está a punto de terminar a intervención. Aquí vemos, pois eso, había chorretes, non sabemos se de agua ou, pero ahora está limpio. E bueno, quise tamén acompañar a foto de, pois, unha excursión de aquí desde Monforte a Alemania, que é onde está a original, pois eso, sigue habendo ese recordo, esa necesidade de se ver perdido. Mais retablos que existen na igrexa, e logo a importante obra que é o retablo das reliquias, como falei anteriormente, a importancia que tivo a colección das reliquias na época de Contrarreforma, todo noble ou clérigo importante coleccionaba reliquias, porque iso tamén tiña un valor, era unha trascendental, como unha comunicación con un pouco o máis alá. Este retablo está sin intervir, pero bueno, en breve se intervenirá. Logo falar do museo, os dous grecos, como non, destacar os dous grecos que conserva o colexio. Os 5 Andreas de atribución de Andrea do Sarto, que considero que hai que intervir urgentemente. Aquí temos un detalle do mal estado de conservación. Outras obras que ten a Pinacoteca, tamén con outras obras. Isto é un retrato atribuído a Pacheco, do cardenal Rodrigo de Castro. Platería, cruz relicario, documentos do conde. Xa para finalizar, o importante, que aquí parece pobre, pero é super importante, archivo documental e a biblioteca con, bueno, pues necesidade sobre todo de estudio e de conservación. Nada máis. Quería contar un pouco. Bueno, voy a ser muy breve porque si no se nos echa el tiempo encima. Como decía al principio, por un lado conocer, por otro lado valorar y por otro lado proteger. Conocer no es conocer realmente un edificio para ser capaces de valorarlo, no solo es de una única disciplina. Acabamos de ver conocer el edificio desde el punto de vista arquitectónico, desde el punto de vista de la historia del arte, de una restauradora, pero hay moitísimas máis cousas. Moitísimas máis cousas que son moi importantes para poder valorar o edificio. O que hai que analizamos tamén os usos aos que se dedica o edificio.
como xa se dixo, Xavier, bueno, a xente que interviu antes de min, o uso do edificio primordial desde o principio era o docente. Tamén ten un uso residencial para a comunidade encargada da docencia, un uso religioso e un uso museísta. Recentemente se han engadido outros usos, un uso deportivo con a sede do Club Calasancio, que está xusto debaixo de onde estades vos sentados, que de vez en cando se oía antes alguna conversación, está debaixo do clube, e despois un uso temporal para eventos e espectáculos, unha carpa que se monta no claustro da dereita. Lo importante con respecto aos usos é que lle dá realmente valor ao colexio, como xa ben dixo Xavier e outra xente, é a continuidade do uso docente dende o principio ata agora. É además importantísimo que ese uso mantívose no período en que os xesuítas foron expulsados da península e ata que retomaron a orden dos escolapios a xestión do edificio. Entre esos anos, o edificio seguiu dedicándose ao uso docente, pero xa de forma seglar. É dicir, non se interrumpiu nunca. A parte de analizar os usos, tamén hai que coñecer o estado de conservación do edificio. O estado de conservación varía moito de unhas zonas a outras. Recentemente fíxose as zonas máis deterioradas que necesitaban unha intervención máis inmediata eran o pasadizo que une os dous claustros, que xa interviuse recentemente, e a dovela do arco do presbiterio, que estaba moi desplomada, que tamén interviuse recentemente, que mañá o compañeiro que fixo o proxecto de Boas Obras os va a explicar. Tamén detectamos que os espazos dos sótanos, que son os que vedes, son todas estas fotos que vedes aquí, os espacios dos sotos da parte dereita, debaixo da ala dereita, amosan pegadas do cambio que hubo cando o Cardeal decidiu ampliar a edificación. Creemos que son espacios moi importantes, están con un uso moi residual, porque albergan agora instalacións e almacéns, e creemos que teñen un interese e que é importante poñelos en valor. O maior problema que ten agora mesmo o edificio, unha vez arranxada o tema da dovela e o pasadizo, son as cubertas. As cubertas restauráronse sustituíronse no ano 1980 e pico, non recordo exactamente, fruto dun convenio co Concello, coa cesión do apartamento que temos do lado dereito e a zona dos jardíns. Empregouse material de moi mala calidad, están moi deterioradas, e o gran problema é que son causa de filtracións continuas que incluso impiden o uso de algúns dos espacios do edificio. Outro aspecto que tamén hai que valorar para coñecer o edificio é o ben e o seu entorno. O ben non só é o ben propiamente dito, é o seu entorno, a presencia que ten na cidade, a importancia que ten dentro da cidade. É un hito dentro da cidade. Non só hai
hai que valorar o edificio, hai que valorar tamén que é o que pasa ao redor do edificio. Analízase todo un percorrido ao redor do edificio e se detectan os elementos que son discordantes para a percepción correcta do edificio. Os elementos que detectamos e que se reflexan no informe que se fixo para a declaración de Vic son o pabillón dos deportes coberto que hai pola parte de atrás, que interfire de maneira moi contundente nas vistas desde o percorrido pola ribeira do río. O pabillón é necesario, un colexio ten que ter un pabillón coberto, máis en Galicia que chove, pero eu creo que creemos, despois do análisis, que podría reubicarse ou aloxarse, hai moita finca, pero creemos que causa é de un gran impacto para as perspectivas do edificio dende o río. E outro elemento discordante que tamén detectamos foi o aparcamiento que hai do lado dereito. É unha gran esplanada baleira, con un pavimento de por negro, cheo de coches, e ademais interfire de maneira moi negativa na visión que temos do edificio saindo en el eixo de conexión desde o casco antigo co propio edificio. Unha vez coñecido o edificio e valorado, hai que proteger. Proteger non só é proteger o edificio, é proteger tamén o entorno. Aquí entra o que sería propiamente o BIC e a protección do entorno. Veredes que a protección do entorno abrangue ata a outra ribeira do río e, nalgúns puntos, incluso vai por fora da delimitación do Plan Especial de Protección do Casco Histórico. Porque creemos moi importantísimo que en todo este perímetro se conserven as características da arquitectura tradicional que acompañan o edificio e que calquer intervención que se faga este tutelada para preservar precisamente os valores que ten o propio edificio. Aquí a exposición pública, porque quero dicir que este non é a delimitación do BIC definitiva. No período de alegacións, por parte do propio colexio, Xavier estaba a punto de matarme. Casi. Por parte do propio colexio, alegaron que se incorporase a delimitación do edificio á praza da compañía que está situada delante. O argumentaron, xustificaron que a propiedade tamén dos escolapios e considerouse favorablemente esa alegación que agora mesmo a delimitación o que é o BIC incluindo a esplanada do campo da compañía. E por último, a protección, seguindo ca protección, as actuacións permitidas dentro do propio edificio. O que tiñamos moi claro que a proposta que fixemos é que o edificio hai que protexelo, preservalo, pero hai unha cousa moi importante. Ten que permitirse que a actividade que foi o origen do propio edificio poda seguir desenvolvéndose nel e adaptándose ás novas necesidades do tempo. Entón, aí hai que equilibrar un pouco o tipo de actuacións que se permiten. Entón, as actuacións máis restrictivas son as actuacións de restauración. Son actuacións que tenden a preservar e manter as características orixinais do edificio. Donde só se permiten esas actuacións? Pois evidentemente nos elementos máis relevantes do edificio. Na igrexa, nos seus claustros, en todos os paramentos exteriores, o cal estamos protexendo a composición, o linguaxe compositivo do edificio e a súa imaxe, a sacristía, a antesacristía e todos os espacios dos sotos que, como vos comentaba antes, teñen un valor importante que hai que sacar a reducir e a escaleira monumental. Despois, actuacións de rehabilitación en
todas as zonas destinadas tanto a espacios docentes como a residencial de los padres escolares, para que podan adaptarse cas modificacións necesarias e sempre con cautelas ás novas necesidades destos usos. Actuacións de reestructuración, pois nas zonas que consideramos que deberían de modificarse, como son o pasadizo que xa se fixo, que une os dous claustros, e as escaleiras de acceso desde o primeiro andar da ala dereita ao patio. Despois tamén introducimos a cautela de que no claustro dereito, onde encontrouse a montea dibuixada nos paramentos, antes de realizar calquer intervención, se haga un estudio en profundidade para descartar a posible existencia de outros. E con isto acabo, deixo a palabra a que te toque agora. E, bueno, un pouco explicaros eso, que coñecer, importantísimo, valorar, coñecer nos permite valorar e despois protexer.